Gabriel, estou abraiada. Que calidade de actuacións é o que queda. Nunca nos deixan de avariar, é certo. É porque non che quero contar o que nos traen o grupo de sexto de primaria, unha performance ao estilo Got Talent, que leva por título High School Musical. Eu non diría que en calquera momentiño poderían saltar a fama. Dende logo, xa podemos competir a nivel internacional. Imos logo a ver este impresionante paso. Adiante, sexto.